fríos. A ver si con ruido de espadas tentamos un poquillo un ambiente que salta a la verdad. Bueno, primero agradecer a API, es decir, Asociación Profesional de Guías Turísticos de Galicia e Inmigración. Es un gusto, un honor, porque vos, os guías de turismo, sois los que hacéis historias sobre el terreno, ¿no? Andamos en arquivos, en despachos, en bibliotecas, e vos estáis a pé de rúa facendo historia, por eso es muy valorable que teñamos esta posibilidad de interactuar e interconectar, ¿no? Entre os que investigamos a historia e os que a divulgar, ¿no? A un fara tamén a maior investigación, mientras que sea a divulgación cara aos que venen a visitarnos, que así se enteran que aquí temos algo máis que a Catedral de Santiago de Compostela, que claro, é o maior patrimonio material que temos. Vou falar de patrimonio inmaterial principalmente. Conceptos. Guerra e revolta ou revolución social son dos conceptos diferentes. Ambos serían aplicables para o tema de hoxe, que é a revolta inmandiña. O que pasa que cando falamos dos inmandiños falamos máis de unha revolta social que dunha guerra. No peito de Tavera Fonseca, unha e outra vez, as testimonias que fala 60 anos despois da revolta que viviron cando eran mozos ou nenos, sempre se refiren a ela como levantamento da xente como do reino de Galicia. É dicir, cando falan de guerra, fala da guerra que se traían entre sí os cabaleiros, que chamamos guerra feudal. Por lo tanto, os inmandiños, que é un término que se inventa a principios do século XX, se chamaba a xente común da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Pois os mandiños identifican a guerra coa cabalería. Como movimento social, se consideran antiseñoreais, anticabaleiros e, polo tanto, antiguerra. De feito, cando falan das causas do levantamento irmandiño, din con toda explicitude que foron as guerras que había entre caballeros. Tamén outra testimonia. Había muchas guerras, muchos alborotos y guerras y muertes de hombres y robos y que no había justicia. Como justificación do levantamento dos vasalos contra os señores. Dicían tamén, con las dichas guerras los labradores pasaban mal. Por lo tanto, me parece insusto, ainda que se fai, ahora lo acaba de recordar Pedro, porque, en fin, é un costume que ven de moi atrás de chamar a revolta dos irmandiños a guerra irmandiña dentro do século XIX. Tamén, na época de Marx e Engels, o libro de Engels sobre a revolta dos campesinos alemanes no século XVI, le chama a guerra dos campesinos de Alemania no século XVI, pero hai que lutar contra eso, aunque solo fora por un problema de rigor. E usar o término guerra para as guerras políticas, dinásticas, as guerras entre Estado, ou, no caso galego, e tamén en moitos outros casos que se desatan revoltas polas guerras, das guerras feudais, das guerras entre os propios señores, entre os propios caballeros. E deixar para os inmandiños o término correcto como categoría historiográfica que é o de revolta social e que ademais corresponde coa idea de sí mismos que tiñan os propios protagonistas que, repito, fala da revolta dos inmandiños 60 anos despois no preto Tavera Fonseca. Como sorde a parte militar da revolta dos irmandiños? A Santa Irmandade se crea co objetivo de guardar a orden pública en tempo de inseguridade, de guerras, de inestabilidade política, etc. Os reis conceden as cidades principalmente o dereito a facer irmandades en período moi concreto de inestabilidade política ou militar, o que ven pasando na Coroa de Castela dentro do século XIII, onde
século XIII era muy habitual, y no, no momento en que se constituye a Santa Hermandad del Reino de Galicia, había una guerra civil en Castela entre el rey Enrique y el príncipe Alfonso, un adolescente, que era una guerra realmente entre la monarquía y la nobleza de Castela. Entonces, por tal motivo, hacia la Galera solicita que una hermandad que xa existía en Castela fora que se estendera a Galicia. Tardaron dous anos en conseguirlo porque a nobleza presionaba moito, tiña medo que se creaba unha hermandade para guardar a orden pública en Galicia e mandade ese volver a encontrar a clase feudal. E así foi. Fernandiños crea esa institución que a Santa Hermandad do Reino de Galicia para garantir a paz, a justicia e a seguridade no Reino. A primeira decisión da Xunta da Santa Hermandad do Reino de Galicia, chamada a Xunta Xeral da Santa Hermandad do Reino de Galicia, que se reúne en Melide entre febreiro e marzo de 1467, a primeira decisión que toma é o control das fortalezas, porque aí estaba, eran niños de fortalezas e aí estaban a orixen do mal que corroía a Galicia, que era a anarquía nobiliaria e que partía ese poder fáctico que era o sistema de fortalezas en Galicia, que había que controlar si se quería que en Galicia hubiera paz, justicia e seguridade. O que pasa que nese control por parte da Santa Hermandad das fortalezas consistía principalmente en cambiar o alcaide señorial por un alcaide posto pola propia Hermandade e con el cambiar na maior parte dos casos tamén a guarnición militar que estaba que vivía na fortaleza. Pero claro, os alcaldes e as guarnicións señoriais resistiron ben pola súa propia conta, ben por indicacións do señor correspondente. E iso trouxo toda unha cadea de cercos, de asaltos e de derrocamentos de fortalezas no ano 1467. O paradigma é o cerco, asalto e derrocamento da Rocha Forte, que probablemente fora, se non a primeira, en das primeiras fortalezas que se derrocan en Galicia, que sirve un pouco de exemplo pola vía do contagio para o resto de Galicia. Bueno, aparte desa resistencia de as fortalezas, negándose a servir a Santa Hermandade, houve reaccións armadas dos señores de reducida escala, ¿no? Por exemplo, nun nobiliario da Casa de Saavedra, do século XVII, contase que Alfonso López de Saavedra, que era o señor da Casa de Saavedra na época hermandiña, se había señalado tanto en la persecución de los hermandinos que por ello habían quedado tan destruidos sus estados y sus fortalezas demolidas. En realidad, los hermandinos no solamente derrubaron las fortalezas de los señores que se resistían, derrubaron todas las fortalezas, incluidas que pertenecían a un sector de la nobleza media que estaba integrado y apoyaba a Santa Hermandad. En eso fueron, como se diría, muy radicales. Pensaban que eran niños de malfeitores que no había que visar una en pie. Una insurrección se da contra todas las fortalezas, todas derrubadas en un plazo de 2 o 3 meses, menos el castelo de Pambre, que por situaciones particulares lo dejaron en pie, la hermandad perdonó castelo de Pambre, quedou aí tamén para poder decir que derrubaran toda a fortaleza menos Pambre. É unha maneira moi medieval de expresar ese concepto de totalidade. Unha testemunha bastante contraria, por certo, a Santa Hermandad, unha minoría dentro do proxecto de Fonseca, pero interesante porque sente moi cercana aos señores feudais derrocados polos hermandiños e, por tanto, sempre aporta cousas interesantes para un conhecimento global, plural, que foi a revolta hermandiña.
Pois un tempo ten unha testemunha di que se levantaron ora literal. O digo en castelán non é que é na declaración de Rai do Perito de la Fonseca falar en castelán, falaba en galego, pero como dos arcebispos que estaban en Pugna, Fonseca, Tavera, eran castelanos, pois simplemente os escribanos transcribían, traducían simultáneamente do galego ao castelán, pois a declaración está en castelán, e para non cambiar nada do leo en castelán. Ben, esta testimonia de dos irmandiños que por su propia voluntad se levantaron diciendo: no tengamos sobre nos, Señor, ni fortaleza ninguna. Autogobernaron Galicia durante 2 años con esa masia de eliminar todas las fortalezas y dejar a los señores sin tierra evasados. Hay una máxima latina que di que se queres a paz, prepara a guerra. No caso de una revolta social, os susto decir, como veremos no caso de Irmandiño, si queres a paz, fai a guerra. De feito, nas actas de Cortes, da Coroa de Castela, as cidades, en un momento dado, tamén indignado por moitas cousas que pasaban, en 1447, utilizan o término guerrear por a paz, que é o que facían os Irmandiños. Querían a paz, pero para ter paz necesitaba eliminar as causas profundas, sociais, que provocaban as guerras. Es decir, desplazar a los señores como clase dirigente y poner fin ao sistema de coacción señorial que cubría toda Galicia, que é o sistema de fortaleza. Es decir, hacían a guerra para acabar toda a guerra, en definitiva. Por eso, creo eu, históricamente incorrecto facer a crítica aos Irmandiños contemporáneos, recentemente, que fan a luz de decir que foi un erro pola súa parte derrubar todas as fortalezas, porque cando logo volveron os señores, 2 anos despois, pois os Irmandiños non puideron utilizar as fortalezas para defenderse da contraofensiva señorial. É unha maneira moi contemporánea de pensar e moi militar. ¿Verdad? Cando eles non tiñan máis que unha mentalidade militar, tiñan unha mentalidade social. E o que querían facer non é a guerra, ainda que estuveron obligados por as circunstancias a organizar exércitos e ir a batalla, ¿no? O que querían facer a revolta ou a revolución social e acabar co poder dos señores, en definitiva. De aí que derroban todas as fortalezas, porque xa saben que era un golpe tan decisivo. E así foi, que nunca se podría restaurar o poder feudal, tal como conhecemos, sobre todo ao final da Edad Media, porque é unha época moi violenta e moi insegura como consecuencia da crise do feudalismo, e entonces pois se fartan completamente e cortan pola base as raíces do poder señorial sin maior outra preocupación, considerando además o grado de espontaneidade que é moi grande na revolta Irmandiño, sobre todo na fase de orzamento das fortalezas. Dirían que, bueno, se volven, pois volven, pero non van ter fortalezas para seguir atacándonos, para seguir atrasándonos. Vamos, a historia le lleva razón, por menos a medio brazo. No Premio de la Fonseca se fala como si daqueles tempos como se houbera, permítaseme repetir a palabra, 2 tempos diferentes. O tempo da guerra, que a anarquía nobiliaria, donde dominaban os cabaleiros loitando entre sí por as terras e os vasallos, guerra que tiña como principales víctimas sempre pois a xente común, porque poucas veces morría un cabaleiro nunha desas guerras por enemistades particulares que continuamente nos tiñan acostumado. Entón, hai un tempo da guerra e un tempo da paz. O tempo da paz é cando a Santa Irmandad toma o control de Galicia. Tanto hai unha relación, como vedes, política entre a paz e a guerra que me levou a mí a especificar no título isto de Irmandiños, guerra e paz, que hoxe en día
os nesta conferencia falarei sobre todo da parte militar da revolta irmandiña do tempo da guerra, como falan as testemunhas do preto Tabera Fonseca, falarei de armas, de cercos, de exércitos, de batallas, diferenciando a parte militar da revolta o principio, da que falan sobre todo os favorables á revolta, diferenciando a parte final, a parte militar final da revolta irmandiña, da que falan sobre todo os seus contrarios, empezando polas armas. Bueno, é unha mistificación pensar que os irmandiños andaban con apeiros agrícolas, con fouces, forcas, lajóns, que iban a hablar así. O sea, a única excepción que, por certo, descubrí preparando esta conferencia, que teño tanta material de arquivo fichado, que a veces xa non me acordo, non me descubrí que se utilizan un útil os campesinos agrícola moi eficaz, que é a fonda, ¿no? É dicir, unha tira de coiro que collían así unha pedra e facían isto, e moi útil para derribar aos cabaleiros que pelexaban a cabalo. É unha excepción, tamén se pode empregar unha lanzadura, unha pica, ¿no? Pero penso que a uso non dá resultado. Descubrí preparando esta, a parte das batallas desta conferencia. Por isto, usaban espadas, lanzas, bestas, ballestas, escudos, tamén cascos, cotas de malla, lanzas longas, que é bastante sofisticado, a venta de lanzas que usaban eran cortas, que sabemos, como Pedro Madura se utilizaba, se utilizou cando invadiu Galicia dende Portugal ao final da revolta irmandiña. Todos tiñan armas en Galicia. Non vou ler as citas, pero antes da revolta hai varias queixas de que os campesinos tiñan que ir a labrar a viña ou a labrar os campos armados por a inseguridade que había, ¿no? Como consecuencia das malfeitorías dos señores e das guerras que os señores se traían entre sí. Non todo o mundo tiña armas por unha razón moi simple. Cando funcionaba normalmente o réxime feudal, estaba na obriga de prestar servicio militar ao seu señor correspondente. Entón, en ese sentido, todos tiñan experiencia militar de servir nos exércitos imperiais. E algún deles, algún campesino, chegou a capitán de un mandiño, obviamente, porque tiña esa experiencia militar nas guerras entre os propios señores. Por tanto, en vez de servir no exército do señor, sirven no exército deles mesmos. É a perspectiva de que están facendo a guerra por os seus propios intereses, como campesinos, artesanos, pescadores, mercadores, incluso escudeiros, fidalgos, incluso clérigos, incluso algún coelho, que deixo hai evidencia documental que participou na revolta de concretamente o Orense do Castelo Ramiro. É unha sociedade moi militarizada, a sociedade do medieval, non? No preto de la Fonseca tamén se fala como o arcebispo Fonseca andaba, literal, de armas vestidas e la lanza a caballo. É dicir, é o único señor eclesiástico, tamén é o maior señor feudal de Galicia, o arcebispo de Santiago, que se vestía con armadura e lanza e espada e participaba nas guerras ao frente da os seus vasalos armados, non? Isto é así, desde o principio, xa se di na historia compostelana, arzobispo de Santiago, báculo e ballista, báculo e resta. É dicir, en este caso, é unha confirmación de finais da Edade Media de que Fonseca se vestía con armadura, participaba ao frente da súa xente nas guerras que lle tocaba vivir, tamén as guerras
que fixo contra a Santa Irmandade. Bueno, vedes que di, armas vestida e la lanza a caballo. Aproveito para decir que o término lanza no século XV é sinónimo de guerreiro a caballo. E pode ser un señor, un cabaleiro, un fidalgo ou incluso un escudeiro, ¿no? Entón se mide a importancia dos exércitos, en primeiro lugar, polo número de xente armada, ¿no? En segundo lugar, se se trata de exércitos señoriais, é o primeiro, o número de lanzas que levaba. O sea, un número de homens de a caballo armados que levaban ese exército. Bueno, como vedes, armas blancas todas, ¿no? Decía la ciudad de Cortázar, armas neolíticas, es decir, sin demasiada sofisticación. A veces me pregunta, ¿se utilizaron armas de fuego o armas termodinámicas? No. Salvo as bombardas ou bombardas. Son unha sorte de pequenos canóns de ferro que tiraban balas de pedra de unha entidade máis ben pequena, ¿no? E que está ben documentado porque a Santa Irmandade de Santiago, la que falaremos moitas veces porque é a que xoga un papel militar máis importante na revolta irmandiña, pues está demostrado que utilizou bombardas tanto no asalto de Rochaforte como no asalto da Barreira, que era unha fortaleza da Mitra, que con Compostela que está perto do Pazo de Oca, casi, xa formando parte da Estrada. Bueno, claro, como artillería principal, utilizan os trabucos, as catapultas, que utilizaban grandes balas de pedra que se atopan constantemente de tamaño diverso, pero normalmente de tamaño medio grande para poder abrir un boquete en murallas, etc. ¿No? Es decir, era a arma máis poderosa que usan e o bombardeo é un complemento que facía máis a bombardeo, facía máis dano ás persoas que as pedras, non? Pero aquí se trata de alocar, de asaltar fortalezas, asaltar incluso cidades amuralladas, e os trabucos están en todos os exércitos irmandiños xogando un papel moi importante, sobre todo ao principio da revolta, cando asaltan as fortalezas. Bueno, aí nos trabucos, nas catapultas, se utiliza a forza mecánica, non a pólvora, como sabemos. Aparece, as armas de fogo aparecen en Galicia despois da revolta irmandiña, uns 10 anos despois da revolta irmandiña, con o nome de espingarda, escopeta, arcaúz. Aparecen un pouco como sinónimos, aunque o mellor, se un especialista podía facer diferencia. Que botaban, ademais, balas pequenas de pedra. O chumbo aparece, pero non tanto como podíamos pensar. Pero claro, un arma moi poderosa, non? É dicir, porque a unha persoa anda que tivera armadura que se defendía con unha espada, con unha lanza ou con unha besta, que lle pesas un tiro de espingarda e queda no sitio, non? E por eso Pedro Madrúa, que era un tipo moi astuto e moi adiantado, listo demasiado, para él, sempre. Pois entonces utilizou isto para poñer xinta que foi perdendo todas as batallas, todas as guerras nas que se meteu. Como chegaron as armas de fogo a armas de Pedro Madruga? Bueno, atopou durante a guerra de sucesión entre 1475 e 1479 entre Portugal e Castela, por a coroa de Castela, Pedro Madruga tomou o partido do rei portugués, Pedro I, que a casa de Souto Maior teña parte de súas terras e dos aros, no que Portugal, no que Portugal é parte de Turín, etc. Entón, que quero decirvos? Bueno, que ele levaba, digamos, ao liderazgo,
no partido en portugués y el obispo Fonseca en un partido de favorable a Isabel la Católica. Entonces, pero me ha tocado un puerto de Vigo, una nave, donde viajaba una compañía de mercenarios sermanos. 75 arcabuceros. Una fuerza diabólica, ¿sabes por qué digo diabólica? Porque Fonseca tenía dificultades para en fin, tuvo bastantes dificultades, al final lo conseguí y enseñaron al partido isabelino en Galicia para derrotar a Pedro Maduro, en parte también porque él tenía una fuerza de fuego importante. Y alguna vez que conseguí Fonseca, pues, facerse con algunos de sus alcaluces, tirónos al mar. Porque para él eran, estas pintadas eran, decía una endiablada invención, por eso digo que estaba muy tomada esa vía, pero Pedro Maduro que lo hace visto Fonseca. Pero sabiendo todo eso sucede 10 años después de la revuelta irmandiña, historia esta, los alcaluces de los mercenarios sermanos. Bueno, para llegarnos ahora a hablar de asedios, asaltos, derrocamentos, eso produce-se no año 1467, son as maiores accións militares da época irmandiña, habrán en toda a Galicia, porque en principio a norma era que cada subdivisión derrocara a súa fortaleza, é dicir, que os propios vasalos dunha fortaleza determinada, armados, pois a asaltara e a derrubara. E iso foi así en moitos casos, pero nas fortalezas moi grandes non, se asudaban entre sí, os irmandiños. O que sí é claro que hai unha masiva participación nos exércitos que cercaban e asaltaban e derrubaban as fortalezas, hai queixas como os exércitos e nas súa maioria da formada de infantería por campesinos, non? Pero na súa gran maioria incluso os exércitos así, urbanos, porque collían toda a comarca incluso máis para ter un número suficiente de soldados en favor da causa irmandiña. Entón, hai moita queixa que perden a colleita do ano 1467. Non tanto polos asaltos como polos cercos, que podían estar pois, esas semanas ou meses cercando unha fortaleza. Tamén unha testimonia ali que iban a derrocar as fortalezas como se foran en romería, non? É dicir, que eran moi, foron exércitos enormemente populares e, a veces, excesivamente espontáneos. Porque logo, unha cousa é cercar, outra cousa é asaltar ou conseguindo na maior parte dos casos que se rendiran os defensores. Non? E outra moi distinta botar abaixo, porque non é fácil, non? Se tarda anos en construir unha fortaleza. Entón, empregaban dúas técnicas, unha por enriba e outra por abaixo. Por enriba é pedra a pedra e ir tirándolas. Non? E por abaixo é facer un boquete, non? E esa parte que queda liberada de pedra, pois poñer madeira e plantar lume a madeira, e se iso fai unha persona que sabe o que fai, pois cae todo o lenzo da muralla. É a maneira máis sofisticada. O de facelo dende enriba, pois non require o auxilio de canteiros ou de mestres de cantería, que se utiliza en moitos casos, a veces, porque mandan os concellos, os alquilan, etc., para que derriben sin maior perigo para a xente que a fortaleza. Porque cando se fai dende enriba, hai casos en que contan as testemunhas que caían as pedras e rompían as pernas e sacaban en carro de bois aos irmandiños feridos pola falta de estresa, non? E para librar as fortalezas. Bueno, a resistencia aos señores, decía, provoca cercos, poden durar semanas ou meses,
Ainda que eu concordo que todos estes asedios e asaltos se concentran entre abril e xullo de 1467, porque o 6 de xullo de 1467 os irmandiños que tiñan influencia na corte a través de Fernando de Pulgar, un cronista moi importante, secretario, un dos secretarios que tiña a Cancillería de Enrique IV, consiguen que Enrique IV apoie dea por vos apoie a Santa Hermandad. Bueno, se formou porque él emitiu un documento para que se formara Santa Hermandad de Galicia. Pero claro, ese documento non se falaba de manera explícita de que tiñan que derrubar toda a fortaleza do Reino de Galicia. Pero él tiña un interés político en manter a fidelidade coa súa causa de Galicia, porque estaba salirse en guerra civil e Galicia, non a súa nobreza, pero as cidades e o povo de Galicia se le apoiaba a Enrique IV, o rei legítimo. Entón, acaba cedendo e asina un documento precioso, porque das diferentes cartas de Enrique IV que teñen relación coa Santa Hermandad, a única se conserva esta, unha copia que de época, vamos, porque además se las copiaba, mira, difundían por todas as cidades, por toda a vila, porque a xente estivera tranquila e se sentira segura, porque o rei apoiaba o que estaba a facer. No 6 de xullo de 1467 dá por vos o derrocamento feito e pide aos alcaldes das fortalezas que están cercadas que se rindan e que entreguen a fortaleza a Santa Hermandad, sabendo xa, nese momento, que Santa Hermandad a iba a votar a eso. Foi un gran éxito político, digamos, a todos estos dos irmandiños, por eso creo que a maior parte, despois da carta de Enrique IV, probablemente pois, quedaron menos as fortalezas cercadas. A obra principal se tuvo que facer entre abril e maio, a obra de destrucción de fortalezas, con todos os elementos militares que rodean a isto do derrocamento masivo das fortalezas. Sabéis que os casos máis difíciles pola envergadura da fortaleza ou pola forte resistencia dos seus defensores exixe leva a formarse exércitos que teñen os itinerarios e, por tanto, o Arrocha Forte non a podían votar a eso pois sobre a jurisdicción da Arrocha, non? o giri o da Arrocha. Decía, necesitó que viera xente non só da cidade de Santiago, sino de, pues bueno, desde hasta Negreira, hasta Padrón, etc. Viu xente para axudar un asalto a Rocha Forte. O sea, que os irmandiños se forman en 1467 para derrubar as fortalezas. Bueno, son unha cantidad importante. Eu teño documentadas unhas 150, pero son poucas, polo menos dous ou tres veces máis hai que pensar que derrubaron en medio en canto ao número de fortaleza. Menos iglesias, a ver, as iglesias entrando por a Catedral de Santiago, por todas as catedrais, no estilo, de estilo románico, incluso gótico, era como fortalezas, ¿no? Pero, bueno, se respetaron. Por exemplo, en as torres do oeste, é dicir, Catoira, ainda hoxe en día, Catoira, os restos das torres de Catoira están como deixaron polo chan, con algúns restos que son xa, como deixaron os irmandiños, e esta, entre no recinto, la que foi a fortaleza, está unha ermita románica, moi rústica, pequeniña, normalmente respeta, cando derruban a fortaleza, respeta as iglesias que moitas veces hai dentro. A excepción é a Rocha Forte, porque nas palacios se descubriu restos dunha capela, pero que a capela era parte fundamental dunha das torres. A prioridade era derrubar a torre, pero bueno, aí perdemos todo. Rocha Forte, como decía ayer, non deixaron pedra sobre pedra, ainda que ahora, como sabedes, excavou e un par de días un sitio que
donde se debía llevar a gente, porque era una mayor soya de la mitra de Compostela, era la fortaleza más importante. Bueno, pero así esas veces pues eran escenario también de acontecimientos bélicos. Tantas veces la gente de las ciudades aprovechaba las catedrales cando como último lugar para a defensa da cidade, non? Si os enemigos lograban pasar o obstáculo das murallas. E durante a Revolta Granadina, por exemplo, acabo de descubrir isto tamén, de que a Imola de Santiago foi moi importante tamén militarmente. Non? Entón, mantiveron derrubando fortalezas e resulta que 6 meses despois do inicio da Revolta, hubo un contragolpe y se echó una catedral un grupo de partidarios del arzobispo Fonseca. Y llevaron una catapulta, un trabuco, con un pequeño con él, con ellos, y dentro de la catedral martirizaban a los vecinos de Compostela. Eso aparece en los foros, esos foros que dicen que no quieren pagar las casas de lo que había, porque claro, fueron destruídas por las pedras que venían de la catedral cando literalmente los enemigos de la ciudad se atrincheiraron a ver. Ya tengo una idea, pues no es que pudo ser. Pero bueno, un drama, porque mientras la hermandad andaba sudando a todo el mundo de Santiago, andaba sudando a todo el mundo de lugar fortaleza, y atacan desde dentro, o cual quiere decir que la historia, lo veremos en el caso de Monforte, después la historia militares y mandinos tienen muchas tiras afrosas, ¿no? Es decir, no es tan lineal y tan simple. Por tanto, por fortuna, tenían las iglesias catedrales para veces refugiarse ahí y resistir a los enemigos de la ciudad y de la propia iglesia. Por ejemplo, estamos hablando de asedios. Hay que hablar también de algún asedio que se produjo al final de la revolta, en 1469-69. Lo más importante es el cerco de Santiago por parte del arzobispo Fonseca. ¿No? A pesar que gana la batalla de Valmalicia, luego hablaremos de ella, pues los que estuvieron en la batalla, que fueron derrotados, muchos se encerran en la ciudad de Santiago y o arzobispo Fonseca. Desde el mosteiro de San Francisco, pues hizo un asedio que fue muy, muy sangriento. Él estuvo a punto de morrer, Fonseca, de una flecha de Vesta, de Ballesta, porque de aquella, ¿sabes? No había penicilina, era complicado, podía morrer de cualquiera herida. Eso fue así, hasta se curó de última, sin arreglos, como era en aquella época. Bueno, sabemos detalles interesantes como que los defensores de Santiago cubrieron de madeira las torres defensivas que formaban parte de la muralla. Podemos pensar que duró cerco 7 semanas, pero una declaración verbal es una data, un otro mes o menos, unos 2 meses. Y se di que los vecinos de Santiago causaron las fuerzas armadas de Fonseca, por cierto, la mayoría no eran de aquí, igual, también está mal que los hubieran matado 400 muertos, una cantidad importante. Otra testimonia de 50, no sé, pero murieron bastante, gente. Yo creo que se vengaba contra el ejército que tuvo de fuera Fonseca, por los que murieron una tarea de Valmalice. Fonseca, que era, bueno, el padre fundador del doctor Fonseca, fundador de la Universidad de Santiago, finalmente no pudo entrar en Santiago más que a través de un pacto con los ex-irmandinos, es decir, con el concejo de la ciudad, era mismo un pacto que incluía que no se volverían a reconstruir las fortalezas hasta hoy en día, para desgracia del turismo cultural. Bueno, ahora hablaremos de los ejércitos en las batallas. Hay dos tipos de ejército, el ejército de los irmandinos y el ejército que luchamos de la contrarrevolta, los que
forman os señores en 1469 para retomar as súas terras e os salos en Galicia. So, hai un momento, por tanto, de formación de exército de distintos signos, ¿no? Como podedes entender, en 1467 se forman pois, nos grandes itinerarios que máis ou menos conocemos, que seguiron, por exemplo, o exército de Santiago para ir derrubando as fortalezas importantes da terra de Santiago. Casi sin oposición, porque hai que entender os vasalos a abandonar os seus señores, por lo tanto, non había exércitos, señoreais, máis que pequenas unidades que ofreceron resistencia a uns exércitos e máis niños, claro, moito máis numerosos, como é o caso de Vasco de Seixas en Lugo ou de Luís Abreu, non sei, un representante de Conde de Benavente en Añari. É que non tiña nada que facer en 1467 os señores do punto de vista militar, xa dicen, os vasalos xa abandonaron e non tiñen exército ningún. E Rui Vázquez, na crónica de Santa María de Iria en 1468, un clérigo de Córdoba, da catedral, escribiu que os señores ficaron polos seus pecados, dando un tono de Deus e un tono providencialista, religioso, para a volta en Mandiña, pois quedaron castigados por Deus, sin terras e sin vasallos. Es decir, espinos, como vieron ao mundo. Por tanto, non había exércitos máis que pequenas unidades que se resistiron. E, ademais, esta superioridade numérica desde o punto de vista militar de Mandiña, pois creou un efecto que nos chamamos de arraigamento, ¿no? Es decir, que arraigaban con que tiñan enfrente en canto a resistencia señorial, se produce a gran fuxida dos señores, o máis recalcitrante. Algúns se quedaron no exilio interior simplemente porque non ofreceron resistencia armada e procuraron quedar a ben co poder dominante naquele momento, que era o poder de Mandiña, pero claro, sin terras, nin vasallos, nin fortalezas, nin exércitos. E iso valía tamén para os nobres, a Lise, que apoiaron a revolta de Mandiña, unhos cabaleiros que además foron capitáns dos exércitos irmandiños. E o outro momento, en 1469, cando venen os exércitos, cando entran en Galicia os exércitos reaccionarios, ¿no? Dos señores, aí se producen, sobre todo, as grandes batallas, as batallas das que falaremos en logo, e algúns cercos a cidades, porque no final da revolta, bueno, o campo estaba, o feito de que as batallas foran no campo favorecía aos señores, porque non tiñan os sinaliños onde refugiarse, bueno, utilizaron os castros, pero non tiñan fortalezas, pero sí tiñan as cidades, e as cidades les costou moitísimo controlarlas. Os señores tardaron por aí dos ou tres anos e sempre se resolveu o problema do retorno ao vasalaxe das cidades mediante pactos. E, por lo tanto, non é tan simple de que foi unha batalla, ganaron unha batalla e se recuperaron o poder. Hai cercos, resistencia de todo tipo, incluso militar, en este caso xa un segundo plano, nos anos 1469, na segunda mitad, 1470, 1471, 1472. Ese contexto que lugar a resistencia na lanzada contra Pedro Maduga dunha dicía de Mandiños de Pontevedra. Eu costou moito, en fin, recuperar o poder en Galicia, e máis un pouco, durou 10 anos esa recuperación de poder, logo viñeron os representantes dos reis católicos, logo non a reconstruir os exércitos irmandiños, ou a rocar fortalezas, claro, de outra maneira, porque entón, nesa segunda fase, como venen a dicir o das testemunhas do proxecto de Vera Fonseca, a xente non se autogobernaba, senón que
que dirixía esos novos exércitos aparte entre o ano 1480 e 1483 eran enviados por os reis católicos, que fixeron unha alianza de alguna maneira 10 anos despois co que foran os irmandiños. Os exércitos irmandiños e os exércitos da contrarrevolta e os exércitos señoriais son moi distintos. O exército da Santa Mondá é realmente non é unha frase que para que quede bonito, pero é realmente un exército de homens libres, porque xa non eran cansados, abandonaron os seus señores e estaban libres do servicio militar e prestaban voluntariamente, facían o servicio militar a Santa Irmandade a costa dos seus propios intereses, que antes que se perdían as colleitas. Bueno, tamén era unha testemunha de que eran hombres solteros e bragantes, era sentimoza, como toda a revolta e a revolución, a que estaba neses exércitos irmandiños, bragantes, porque a braga, na época medieval, é a prenda interior masculina, non femenina. A mulher non era nada, o sea, así que vivían, estaban máis cómodas. Entón, se dicía bragantes, pois son mozos. Son mozos que constituían os exércitos irmandiños. E os exércitos señoriales eran exércitos de mercenarios e de xente de fora. Mercenarios hai provas sobradas, porque eles escaparon de aquí, os que organizaron, os que invadiron logo Galicia en 1369 para recuperar as súas terras con un exército pequeno, familiares, algún criado fiel, e nada máis, non tuveron que pagar tanto aos que viñan con lanza cabalo e os que viñan como infantería e lograron a algúns criados que volveron cos seus señores ao final da revolta, pero tardou, eso tardou, e en todo caso sempre eran minoría respecto aos que viñan de fora, fundamentalmente portugueses que viñeron con Pedro Madruga, leoneses que viñeron con Conde de Lemos e cáscaras que viñeron con Arzobispo Francisco, e eran maioría. Como digo na miña parroquia, estranxeiros. Se non era da parroquia, era un estranxeiro. Estranxeiros, se era o punto de referencia do reino de Galicia. Bueno, son exércitos, mantenen por un lado, señoríais por outro, en condicións diferentes, favorables aos irmandiños en 1467, en condicións máis desfavorables aos irmandiños en 1469, claro, loitan entre sí, por o mesmo sempre, por o control do territorio. Por iso que incluso, non falando dun error, dentro da parte militar, que se nos xa. É dicir, que pensaban por o control do territorio das terras dos losados. Hai que dicir, durante os losados, de poder ir un niño en Galicia, todas as sustitucións son sustituídas pola estrutura de hermandad, que chegaba a todas as parroquias. Bueno, veces, según a parroquia, se dixía un alcalde por parroquia, outras veces se dixía en dos ou tres parroquias para el signo alcalde. Según eles, el daba en outros cargos, pandillero, e bueno, las milicias, porque cando falamos dos irmandiños, estamos falando de milicias, sin darnos exércitos. Señoriais, ata os reis católicos tampouco teñen un carácter tan profesional como se pensa, pero de todas as maneiras, como un monopólio da formación militar, teñen os cabaleiros, claro, tenían esa superioridad que na batalla de Almanixi, como veremos, sobra bastante a seu favor, de que eran os profesionales da guerra. Números de canta xente se movía nestos exércitos, non? Bueno, sobre todo estaba formado por infantes, non? Os exércitos liberales levan máis cabaleiros que os exércitos populares, dos irmandiños, e, por exemplo, a media é entre 4.000 e 5.000 homens armados para os exércitos, digamos, de comarca, non? Tamén no caso señorial, pero, vamos, seguimos cos exércitos irmandiños. Cando se xuntaban varias irmandades, podían chegar a entre 10 e 12.000 soldados. Na persecución, que falaremos, do Conde de Lemos, participan 30.000 irmandiños armados. E logo, unha testemunhación de Melene, no Preto da Fonseca, di que o podeu decir
que eran 80.000 os irmandiños en armas. Bueno, es un tercio de la población que podemos considerar tiña a Galicia a finales da Edad Media. No itinerario de Fernando Colón de 1517 e 1523, 50 anos despois da revolta, pois se atribuye 300.000 habitantes en Galicia. Por lo tanto, é unha terceira parte armada da revolución. O fenómeno general, pode haber algo de exageración? Pois sí, porque o problema do número na época medieval é que non sempre se corresponde literalmente. É dicir, para expresar moita cantidad, será un número alto. De todas as maneiras, por exemplo, no caso dos 30.000 que perseguiron no Conde de Lemos, que nace a cifra do propio Conde de Lemos. A mellor, lle daba gusto poder decir que tuve que fuxir porque, como se creou o exército, de 30.000. Que hai cierta tendencia a ser a exageración. Pero que valen de toda maneira moito números para poder comparar. Porque, digamos, de esa maneira sabemos pues, a importancia de un punto de vista numérico das forzas militares en pugna. Estamos falando de exércitos que, por a súa característica, como exércitos populares, que son enormes para a época medieval. Por exemplo, os estudios feitos para a chamada Reconquista, xa, a guerra contra o Irak nos séculos XII e XIII, dan unha cantidad notoriamente inferior. Incluso nos exércitos reais dificilmente pasaban de 2.000 homens armados. A diferencia respecto dos exércitos no século XV, aquí en Galicia, sobre todo os exércitos irmandiños, é que nos exércitos da Reconquista 50% iban de cabalo. E aquí, sin embargo, o máis tratándose de un exército señorial, podían pensar a cabalo un 10%. En o exército irmandiño llegamos a un 5%. Eran exércitos enormes. No inicio da revolta, en 1467, se forman tres grandes exércitos. Uno centro, Santiago e a Serra de Santiago. Uno sur, a xente do Bispado de Tui. E uno norte, pois a xente do Bispado de Lugo, con Monforte como centro, digamos, de toda a dinámica militar da revolta irmandiña en o Bispado de Lugo. Ademais, o exército lucense é o que protagoniza con axudas externas a gran ofensiva contra o Conde de Lemos cando o expulsan de Galicia. Conde de Lemos era o señor laico máis importante de Galicia. Claro, non era superior a Fonseca, porque o Arzobispado de Santiago cubría pues, toda a provincia de Coruña e gran parte da provincia de Pontevedra, era o señor de Coruña, máis grande de Galicia. Despois de Fonseca estaba o Conde de Lemos coa súa jurisdicción en Monforte e Lugo. Este exército central, ao principio, a xente de Santiago Comarca, se xunta para asaltar e derrubar a fortaleza de Chaforte. Pero non suma a xente de Muro de Noia, a xente de Arousa, e, según os momentos, tamén a Pontevedra e a Coruña, Betanzos que solían actuar xunto. Porque antes da Santa Hermandade de 1560, se teñe unha hermandade aí de Trisado, pero foi unha hermandade anterior entre Betanzos e a Coruña. O exército central podía chegar a sumar entre 10 e 12.000, según os datos que ofrecen as testemunhas do período Cabrera Fonseca. O dirigente máis importante na época de Fortaleza é o San Domínguez de Liñares, un mercador e cambiador de Santiago, que era o xefe carismático da Irmandade, non solamente en Santiago, sino en todo o que é a terra de Santiago. Pero nas batallas era Pedro Osorio, elevado ao cantante, un cabaleiro, etc. E este exército, pois se nutría de xente común entre o río Ulla e o río Tambre, pero chegaba ata a costa da Morte, porque o exército central, o exército que dirixía Santiago de Compostela, derrubou a fortaleza do Conde de Altamira, a Torre de Altamira en Brión, Vimianzo e Soneira,
inmensa, na costa, directamente na costa da morte. Tamén a súa arma perseguida da Ponferrada Conde de Lemos, e tamén en 1460 dito a súa arma un exército de Tui a que frenar a Pedro Madruga, porque no reo de Tui estuvo cercada da mano. Entón, Álvaro Pérez de Sotomayor, medio irmán de Pedro Madruga, porque morreu por causas naturales e arrepentido de seus pecados, como diría Rui Vázquez, pois ordenou que se cede dese o poder da cidade de Tui a Santa Irmandad. Entón, tiñan medo de que Pedro Madruga aproveitara a viñera de Portugal e aproveitara a xeración de poder para facerse con Tui. Entón, foron os de Santiago ali a xudar aos de Tui, dirixidos ademais por Álvaro, por outro Álvaro Pérez de Ávila, que fora o alcalde de Rochaforte, e cambiou a chaqueta. Unha vez que perdeu a Rochaforte, pois o remuneraron entre os xentes da Santa Irmandade, e o concelleiro de Santiago tamén, e o concello, o apoio do Cabildo, e lle deron unhas terras que ganxaban moito por elas. Cambiou de chaqueta, foi el capitán irmandiño na zona de Santiago. Inda que ao final de todo, para enfrentarse a Fonseca, volveu a aparecer Pedro Sánchez. Porque, claro, este Álvaro Pérez de Ávila, pues, pensou que cando viu o seu exército de Castela, Fonseca, pues, se pasou para outro lado, ou quedou neutralizado, non? Entón, por eso volveu ao final da batalla de Valmalise Pedro Osorio a exercer como capitán deste exército central que tiña a súa base principal en Santiago de Compostela. O exército de Tui se forma para manter o cerco contra Álvaro Pérez de Sotomayor durante un ano. Por tanto, aí estuveron. Rui Vázquez de Crónica Santa María de Iria dado datos. 5.000 hombres de pie y de caballo. No diga que con hombres de pie y de caballo. Que mantuvieron cercado, turnándose, suponemos, durante un año. Yo creo que al Sánchez, etc. Luego, cuando vuelve en 1469 Pedro Madruga, tiene un confrontamiento militar con os irmandiños de Tui e que eran outro o 9.000. O sea, 5.000 para acercar Tui, 1467 e 68, que casi se multiplican por 2, para impedir que Pedro Madruga, en 1469, volva a apoderarse de Tui. Cal quer decir que cando se produxo a reacción señorial, a capacidade de movilización militar en Sinadinos sería igual. O sea, que todo el Sinadino en ese sentido se afirmara moito, concedera, digamos, tuvera un moi bon resultado, sobre todo nos temas, entre outras cosas, como un palabra para a cuenta ciudades e moitas outras cosas, xa vino a defenderlo de novo se poder ir Sinadino en 1469. O exército do norte é o de Lugo. En Monforte hai un pira unha frouxa xaresa. Primeiro, a vila queda coa irmandad, porque as cidades é o propio concello que organiza a constitución da irmandad, se fa de asamblea, se dixen os cargos, que moitas veces coinciden cos dirigentes do concello. Entón, e van a derrocar, como se fixo en toda Galicia, as fortalezas do entorno, de Monforte, Tombán e de Rocón a Sober, que estaba a 13 km de Monforte. E producese un contragolpe. Alonso López de Lemos, ni máis ni menos que o pai de Diego de Lemos, aí dice o pai contra o filho contra o pai, que era o señor de Sober, pois ten unha batalla con o seu mandiño, a batalla de Pedrosa, os vence e recupera Monforte. Entón se produce, ora, contra golpe. Se forma un exército campesino de 5 ou 6 mil que dende fora toma a cidade de Monforte e derruba a fortaleza, vamos, o castelo de Monforte, e o Rodríguez se reivindicou,
acusada, ¿no? Ahora, incluso parte de la muralla. El único caso en que hay muralla que hay que tomar finalmente de que fuera la ciudad, porque todas ellas eran las ciudades de Sevilla, eran los guardias y mantenidos. Bueno, y a partir de que recuperan un fuerte, los ejércitos del norte, Monforte, Lugo e tal, pues empieza a gran corredura que luchamos hoy, que fai realidad esa frase que repetían moitos irmandiños, que os gorrións corren tras os falcóns, que é a persecución do conde de Lemos. Diego de Lemos, por eso digo que é o fillo contra tal, ¿no? É o capitán de 12 ou 15 mil homens de Monforte, terra de Lemos, chantada a cama. A esto se une logo depois de Lugo. E logo se une parte do exército central, que de Santiago de Compostela tamén axuda a expulsar de Galicia ao conde de Lemos. E logo están os do Bierzo, que non quixeron formar parte da hermandad de León e que se pasaron a hermandad de Galicia para poder liberarse do poder do conde de Lemos e que, bueno, coa axuda dos que veñen de Monforte son os que botan abaixo a fortaleza de Ponferrada. Aí onde aparece o número 30.000 que perseguiron o conde de Lemos, e se trata dun exército que se forma por acumulación. Empeza en Monforte e que vai recorrendo o camiño entre Monforte, empezando por Sarria hasta Ponferrada, derribando no cubre de tanto as fortalezas do conde de Lemos hasta expulsar a Pedro Álvaro Tesorio, o conde de Lemos, o señor blanco máis importante de Galicia, decía Ponte, la luz de los caballeros de Galicia, expulsar do reino de Galicia e do Bierzo, que en aquel momento, como vede, pois, para moitos efectos, formaba parte, por voluntad propia do berciano, do reino de Galicia. Dio unha testimonio ao preto de Cabrera Fonseca, que siendo el conde el más poderoso señor de todo este dicho reino, fuera fluyendo hasta Ponferrada y tras de él más de 30.000 hombres de la dicha hermandad. Bueno, a testimonia lo oyó decir el mismo conde, porque vivía con él, un antiguo criado, el conde de Lemos, que era esa cifra de 30.000 hermandines que persiguieron hasta el final al conde de Lemos. Bueno, hay otros tres ejércitos que se forman en 1469, ese ejército de la contrarrevolta, no centro Fonseca, que vive con su gente de Salamanca, no sur Pedro Madruga, que vive con su gente de Portugal, y no norte el conde de Lemos, que vuelve a León con gente armada para recuperar en Monforte y en todo luego toda su influencia que siempre tuvo en esa zona de Galicia. O exército de Fonseca eran entre 100 y 300, según las testimonias de Alcabala, 2.000 peones financiados pues, como pudieron. Fonseca tiraría manda a su familia de Salamanca y dirían que gastaría muy grandes sumas y cuantías de maravillís que empeñara cuanto tenía de su patrimonio para traer este ejército, dice en grave o a testimonia que no, porque traía con él mucha gente de caballo. En 200, como 500, 300 aproximadamente, pues ahora un papel muy importante. Pedro Madruga, un exército parecido, menos entre acabados, 100 lanzas de 2.000 peones, se financió gracias a su sogro Álvaro Pérez de Tábora, un portugués de Casos Montes, casada con su hija, y dice que Vasco de Aponte, dice que le dio mucha dote a su sogro, caballero portugués, y más le ayudó con mucha gente de caballo y de pie para tomar todas estas tierras de Galicia, pagados a su costa por mucho tiempo, pues dice, tanto las lanzas como sin partes. Llevó años, tuvo que supongo pagar durante un tiempo, no sabemos exactamente ese ejército
que venía a reconquistar o señorío do Souto Maior en Galicia. Pero cando digo, non temos un número de en canto a participantes, non sei, no exército que formou o León, pero supoño que sería antes, máis ou menos, a Souto dos exércitos. Un admirador de Lemos, do conde de Lemos, Felipe de Galanda, Lemos a Triunfos, di del que deshizo la Germanía de los hermandicos, gente popular y vil, oponíanse a todo dominio de señores en Galicia con color de libertad en su villa de Ponferrada, los desiertos. En 1469, primero es Reconquista Ponferrada, luego Monforte, luego Sarria, y luego llega a controlar Lugo, conseguindo o nomeamento do seu irmán como bispo de Lugo. Ele sigue o camiño inverso a gran fuxida de 1467, polo cual non se coordinou, salvo no temporal, de atacar todos os xuntos co resto do señor de Galicia, porque o tivo moi duro. É dicir, a parte máis sangrenta e dura da loita entre exércitos señoriales e exércitos mandiños se deu na zona de Monforte e Lugo. Tamén el tivo que pagar o seu exército, endebedándose, porque sabemos que recupera a dote do seu fillo que morrera durante a época de mandiña de morte natural, sabemos que empeña a súa prata e a súa familia nos sureros de León. E bueno, xa remato, porque xa máis rapidamente, falando do que queda, que son as batallas. Quedando claro que os feitos militares relacionados coa xente que non damos importantes son cercos e asaltos de fortaleza acumulados e incursións, guerras de movimentos como esta de la persecución del Conde de Lemos, temos documentadas algunhas batallas campais, que é o que ilustraba o señor, e algunhas tamén que implican castros, que son as que ilustraban os irmandiños, porque os señores a campo aberto tiñan a superioridade que daba a cabalería señorial. Bueno, as noticias teñen todas as fontes nobiliarias, xeralmente moi xeográficas. A Ponte é un gran admirador de Pedro Madruga, Felipe de Grande é un gran admirador do conde de Lemos, donde tal como contan parece que os señores sempre gañan as batallas, cando logo, se o ves con lupa, non é así, salvo a de Valmaris. Hai seis batallas localizadas, dúas no ano 1467, Pedrosa e Monfierro, que teñen como antagonista o conde de Lemos, e catro localizadas, ubicadas no ano 1469, e que teñen como antagonista principal a Pedro Madruga, que son a Framela, Valmarise, Gudián, a batalla de Pedrosa, no é un forte Lugo, bueno, Pedrosa temos un topónimo localizado, está en San Cibrao de Vilamín, en Ferreira de Pantón, está na documentación do mosteiro de Ferreira de Pantón. Xa dixen antes, aí as idas e voltas da toma de Monforte, que Alonso López de Lemos, que é un seguidor, obviamente, do conde de Lemos, pois, según conta Felipe Gándara, pois, desde la villa de Monforte partieron de Santa Hermandad contra su casa y fortaleza de Sober, sabéis, antes, se las echaron por tierra. Sober, supongo que alguna torre más por ahí. Mientras él se prevenía de gente contra él, claro, buscando gente para hacerle frente. Salió con los suyos de Ferreira, todos en día, el concello, y le dio batalla en el campo a donde dicen la Pedrosa. Que fue a batalla de la Pedrosa. Y conta bueno, anécdota, ¿no? Es muy interesante porque descubrimos el uso de las ondas por parte de los campesinos y mandiños, ¿no? Y dice, y aunque de dos pedradas le derribaron del caballo, mandiños, bueno, son las tirafondas que dicen antes que usaban los campesinos y mandinos. Volvió a montar en él, peleó tan honradamente que matando muchos de ellos los desbarató
los siguió hasta Monforte, los echó de la villa y se apoderó de ella. Bueno, citado con palabras de la época, lo que se comentamos antes, de las idas y vueltas, la toma de Monforte, o que no conta Felipe de Alcántara, es que después se formó un ejército labriego que recuperó la villa de Monforte para Santa Amanda y que además ese ejército creó, digamos, un núcleo de lo que sería o ejército do norte que perseguiu exitosamente a Conde de Lemos hasta Ponferrada. Hay una segunda batalla en 1467, esta vez protagonizada directamente por el Conde de Lemos, y nos informa un noble vasco que fala inmediatamente después de la revuelta y muy bien informado que, desde un punto de vista familiar de lo que fuera la revuelta occidental, se llamaba García de Salazar, dice que una pelea hubo el Conde de Lemos con estas hermandades en Monfierro y Monfiorros, y mató 400 o más de ellos, y cercaron después en Ponferrada. Bueno, ahí hay truco, porque se lo venció como el que tuvo, que lo cercaron en Ponferrada, creo que fue una falsa victoria a de Monfierro, vamos, efímera, pero un día, ¿no? Y sin embargo, pienso que influí, porque a masacre, en la que no fueran más de 400, sino menos, que hubo por parte del que fuese el Conde de Lemos y sus mandillos, pasó, como decía antes, también un cerco de Santiago y un otro de Almanise, que sirvió sin duda de un puro vengativo a gran corredura que expulsó de Galicia al Conde de Lemos. No hice en 1469, no hice tú en Santiago, tenía lugar esas cuatro batallas que protagoniza Pedro Maduro, protagonismo muy excesivo, porque Aponte era un enorme admirador de Pedro Maduro y de su puntualidad y falta de escrúpulos. También era inteligente y gracioso, es decir, chistoso. Tiene de todo, pero como señor era un señor en ese sentido bastante mortífero, ¿no? Pues no sé si hubo más contactos. Pero lo único que tenemos constancia es lo que dio a Escuela Ponte en el cuento de casos antiguos de Galicia. Pedro Maduro escribió al arzobispo de Santiago y a don Juan Pimentel, hermano del conde de Benavente, que si ellos le querían ayudar, que él iría con ellos a cercar la ciudad de Santiago, y señalaron el día en que se juntase. Pusieron de acuerdo para llegar juntos a Santiago y conquistar Santiago de Compostela. Y ahí en lugar de Portugal, en lugar de la primera batalla, una Framela. Él ve a toda velocidad, desde el norte de Portugal, deja de lado Turi, deja de lado Santo Mayor, que era, digamos, la jurisdicción, su objetivo principal, recuperar los señoríos de Santo Mayor, siempre cara a Santiago. Intenta ir por el interior. Ahora entenderéis. Y de pronto se le atravesaron delante de el vasco de Aponte, sus mandiños, atrincherado no gasto la Framela. Está también localizado, o caso de la Framela en Cotobabe. Y es el ejército del sur, porque se enfrenta, el mandiño del sur, porque se enfrenta al ejército contra el mandiño del sur. Están a Santiago de Tuya, a Santiago de Ourense, parte de la Terra de Santiago, a parte sur de la Terra de Santiago, suman 4 o 5.000 y, según Aponte, siempre tan a su gráfico, pero Maduro los venció. Le llevaba con él una fuerza de 2.000 hombres armados. Y además, la tenía un lugar común que emplea siempre. No acaso, pero Maduro en algunos casos de otros nombres. Prendió, filió y mató a cuantos quiso. Se llamaron su hazaña, que se podía esperar un caballero en esa época de decadencia feudal, y a Vasco de Aponte, Coruñés, que en la siendo la casa de los Andrade, era un admirador absoluto de Pedro Maduro, porque a la comunidad prendía, hería y mataba a cuantos quería. Pero, o sea, era algo de verdad, pero por desgracia, no tocante a la batalla, no tengo ese punto de vista. Entonces, el manillo, porque aparece escasamente en el proyecto
Cabrera Fonseca. O que realmente pasou é que coa resistencia que atopou na Franela, o que fai Pedro Madruga, o seu exército desviado á esquerda cara a Pontevedra, porque día Ponte, que máis seguro era por Pontevedra para chegar a Santiago, que aunque era recio paso, era recio paso, tiña que pasar a Pontevedra, cara sobre todo o padrón, e era complicado militarmente, pero o intentara polo interior, vía Cotolade, Cuntis, e topou unha resistencia, por tanto non venceu aos da Farnela, non? Bueno, pues, é así todo moi imparcial, como é a historia, debe ser, tamén lle dá pluralidade a información que nos recibimos. O sea, parecía máis fácil ir pasar por Pontevedra que atravesar o castro da Franela, onde estaba, bueno, o castro naquela época tiña as defensas todas funcionando e había casas, como agora que está todo enterrado e servían como elemento de defensa. Logo, claro, por Pontevedra xa sabía que podía ter un problema, pero ao final é que ten un problema, e se produce ali unha, eu chamaría unha non batalla, porque alguén simplemente se bota para atrás. Claro, pero Madruga non di que é que se bota para atrás, sino que son defensores de Pontevedra. O capitán de Mariño de Pontevedra, o outro que era de Mariño de Loeira, da casa de Mariño de Loeira, e quedou tamén un noviario pequeno que canta as proezas do Mariño de Loeira, e o teñen como un gran defensor da cidade de Pontevedra, e que derrotou a Pedro Madruga cando quiso pasar por ali. E que o que fixo Mariño de Loeira é sacar a xente armada de Pontevedra, ponerse diante da muralla. Entón, Pedro Madruga, que era así, tamén era Zaragozano barato, entón, puso o seu exército ali dunha maneira máis, con máis ortodoxia militar, diante dos defensores de Pontevedra, e así, e como puso? Puso diante de todos os que llevaban unha lanza rústica, logo os mesteiros e logo os cabaleiros para meterles medo, pero non houve pereza e non houve pereza e a Ponte di que os de Pontevedra non quixeron e nos temos para nós e nos temos para nós que non quiso foi Pedro Madruga que quería chegar a tempo a cita de Santiago e o recoñece indirectamente o propio Ponte que dice bajando a marea Pedro Madruga pasou o río Lere camiñando de prisa hacia Santiago. Iba moi feroz porque nadie se paraba adelante. Non, cando alguén se paraba adelante, evitaba o enfrontamento para chegar a cita puntual. Por lo menos era un tema de amor propio. O alcume de Madruga era época. E decían que, porque tiña a zona de chegar antes que ninguén a batalla. Pero, bueno, neste caso, tivo algunhas dificultades. Por último, a batalla máis importante relacionada con a revolta. Mandiña, a batalla de Valmonixi. Sabemos que está cerca de Santiago, xunto de Santiago, según as testemunhas de Beto de Fonseca, facendo a búsqueda por un marco retopone, non o topamos, e gustou a espera que a xunta actualice o seu nomenclato, que non o marco retopone, porque ten que estar en algún sitio. Eso sucede en abril de 1469, e aí o exército do sur e o exército do centro derrota a Santa Hermandad con claridade. Desbaratan o exército central e a partir de aí, pois xa non se volve a, como se pode volver a unir, xunta será do Reino de Galicia e podemos estar por fin quitado o proceso do poder hermandiño que dominaba toda Galicia e a luta seguiu, como xa dixen, dos ou tres anos entre señores e ex-hermandiños. A fonte que fala a batalla de Almarise, pois que é Vasco da Ponte, o nome de Vasco da Ponte, pero tamén aparece en referencia no preto de Cabrera Fonseca, que son moi interesantes porque aportan o topónimo. Quer dicir que ao principio do século XVI o topónimo está adaptivo, se conducía ben, porque aparece varias veces. Bueno, aí confluye no exército de Fonseca e o exército de Pedro Madruga. No de Fonseca, además de Pimentel e a xente de Conde Benavente, viñan os restantes cabaleiros que se quedaron sin terra nin envasados. Gómez Pérez das Mariñas, Fernando Pérez de Andrade,
Eso seguro que está apareciendo mediado. Y luego, con toda seguridad también, la gente de Moscoso, de López Sánchez, de Moscoso y de otros caballeros, que en ese caso venen ellos y con algunos que vinieron con ellos, pero no con exército, porque ¿quién tenía esos cartos para pagar esos exércitos? Pues simplemente los que tenían familia fuera del Reino de Galicia. Creo que el caso de los tres exércitos que entraron en Galicia, de Romadona, que casó en Portugal, Conde de Lemos, que casó Ben también en León, y Fonseca, que vino para hacerse cargo del Principado de Santiago de Santa Rabada, de Salamanca. Todos los señores que no tenían aquí, que tenían todo su patrimonio en Galicia, lo dieron todo, no podía aportar nada militarmente más que su caballo, su armadura y alguien que recuperaron ese momento para que siguiera sirviendo. Bueno, ¿qué tienen en frente? El ejército central andino, ahora dirigido por Pedro Sol, está a los de Lanzosa ahí también. Sabemos, el Diego de Lemos llega tarde, cuando termina la Marisa, y cuando termina la batalla se protagonizará inmediatamente después a los de Lanzosa. Con cual quiere decir que hasta el último momento, a nobleza media estuvo coa as armas na man apoiando a revolta na miña, vamos, os cabaleiros que os máis sonados pues son estes, ¿no? Osorio, Lanzós, Diego de Lemos e outros de menor entidade como Marino de Lobeira e os de Lugo e todos os outros. Hasta o último momento non hubo división final como se dixo. O dixo como se Salazar, xa le gustaría. No, que estaban divididos, no, estuvieron unidos hasta el final. Lo que pasa es que sabremos cómo los derrotaron. En Valmalicia su superioridad numérica era para Santa Hermandad, se fala de 10.000 hombres armados, más o menos, otras veces se dan cifras hasta 12.000. O ejército central, con base en Santiago, y conta Ponte, que don Pedro Osorio estaba por capitán de la comunidad que tenían 10.000 hombres arriba y entre ellos muchos fidalgos que eran del extremo de las Asturias y otros gallegos y esperaban por más gente. O sea, tienen también siempre de caballo, ¿no? Tanto como los señores de la contrarrevolta. Y ahí, pues están derrotados. Y ahí contó un punto astucia de Pedro Madruga y el peso de la caballería en las batallas campanas. Que sabes, xa o conhecemos desde a época das cruzadas, en general para toda Europa e para a Península Ibérica desde a época da chamada de conquista. E entón, aquí é todo un gusto de ver como se maneja este Pedro Álvarez de Tumarelo. Sei que se sabe de ser antes foi coimbo da Catedral de Tui, o sea, sabía misa. Por lo tanto, antes de militar, foi coimbo, cara. Pedro Álvarez dijo, en modo de pregunta, al arzobispo y a don Juan que se esperaban que se juntase todo el mundo contra ellos. Vamos, decía, no esperemos. Y contesta el mismo, aquí somos entre gallegos, portugueses y castellanos 300 lanzas, más 4.000 peones, sumando dos ejércitos. Claro, menos la mitad do exército de Mandiño, que era maiormente peón. Aquí somos entre gallegos, portugueses e castellanos 300 lanzas. Arremetamos a don Pedro, que si lo desbaratamos, todos nosotros fugirán. E foi así. Astucia e inteligencia listísimo para él e para moverse nestas cousas que por exemplo, mentras o que tiñan decidido era unha cabalgada forte contra enfocada hacia onde estaba Pedro Osorio rodeado de cabaleiros, ele fai unha maniobra de distracción que dá a medida da dificultad. E é que vestido de roupas basas, é dicir, vestido de don ninguén, vamos, de la rey, vestido de ropas basas, porque no lo conociese. O sea, que si lo conoce, va para atrás, ¿no?
pero bueno, tenga su gracia, pero funcionó. Vestido de ropas rasas, porque no le conociesen, salió al campo dando voces. A don Pedro, a don Pedro. Le funcionó. No funcionó porque a infantería del ejército de Fonseca, consulto de Fonseca Pedro Madruga, fuera contra el ejército de Mandino. Sí, o que foi a cabalería, que atacou como unha cuña e como digo, a documentación da época desbaratou unha grande desbandada. Fuseron e foron perseguidos por señores, claro, como sempre, mataron, ferido un medio, xa sería menos, pero seguro que hubo, porque penso que mataron o que poidero. Logo ten lugar a seguinte batalla da Manise no caso do Mundial, é unha secuela da batalla da Manise, porque despois da desbandada di a Ponte. Andando os señores abatiendo a comunidade, toparon con Alonso de Lanzós, que iba moi ben acompañado, tiña certa forza militar con ele, yendo a buscar máis gente, andaba reagrupando despois da desbandada de Balmanise para reanudar, para pasar a ofensiva contra os señores, para non darse por vencido. Entón, yendo a buscar máis gente para pelear con os dichos señores, que corrieron hasta encerrarlo en el castro de Gundián. O castro de Gundián está perto de Pontivia, na parroquia de San Miguel de Castro. Bueno, eso de que correron para encerrarlo, bueno, eles, cando podían, evitaban os irmandiños a batalla campal e trataban de utilizar os castros, como fixeron na Frameda, para evitar, para facer frente aos exércitos da cabalería señorial. Además, recoñece a Ponte que o castro mundial era un castro moi forte, e agora se ve, moi fuerte, como un castelo roqueiro, e aí fracasaron. Entón, disculpa o fracaso, non foron capaces de tomar o castro mundial, de aprender, vamos, de levar preso o algo peor a Alonso de Lanzós. Entón, son disculpas. Se non fuera porque el alférez era o posta estandarte que iba adiante do exército coronel, se non fuera porque el alférez que allí murió e la noche que llegaba le cortaron la cabeza a todo o suyo, por conto, porque, bueno, que matan un alférez e todos se retiran, vai acabar aí os audaces e valientes, ¿no? E segundo, que se lle chega a noite, logo, volvo a falar de que Pedro Madruga, se é necesario, a veces é todo o contrario, utiliza a noite para atacar, para nada, simplemente non foron capaces. O que queda moi en evidencia con esta referencia á batalla do Mundial é o odio que lle tiña a Alonso de Lanzós. Era con mucho o dirigente militar máis odiado polos señores, porque de verdade lle cortarían a cabeza e a todos os suyos dentro de eso que cando gañan ou cando poden, matan, siguen, etc. Que ademais ninguén o facía mellor, entre comillas, que Pedro Madruga. E logo que pasou? Que retiráronse os señores e pola mañá, cando intentaron retomar o asalto, resulta que xa non estaba. A mesón de Fuego, a súa xente, se escapara pola parte xa que hai un castro moi ben definido, unha parte xa por San Miguel de Castro. E o tempo xa, Alonso de Lanzós, o 18 de abril de Lugo, porque ao acabar a batalla de Almanise, Juan Pimentel, pois quería entrar en el Lugo contra a Santa Hermandade e o chamo o camino da catedral de Lugo, e porque o documento que le dan foros de casas por ter defendido a cidade de Juan Pimentel. Entón se movía, non daba a batalla por perdida, pero bueno, en fin, disgregando as súas forzas. Despois, o mesmo día, topa os que o exército de Pedro Madruga atopa a Diego de Lemos, que viña a axudar a Alonso de Lanzós. Cando chega, Alonso de Lanzós non estaba
mundial. E aí, unha historia un pouco truculenta, no destino de Aponte tamén, que falaron con Diego de Lemos para que non hubiera pereza, e Diego de Lemos marchou. Bueno, marchou a terra de Lemos con toda a seguridade, porque tiña que facer frente aos esforzos do conde de Lemos para tomar o Monforte, non? De feito, vivo a sudar, deixando desprotexido a terra de Lemos. Por cual quero dicir que estaban todos moi unidos ata o final. Por último, hai unha batalla en Tui misteriosa que só conocemos dela a través de un nobiliario, o fillo de Pedro Madura, Diego Sotomayor, escribiu, deixou-nos unha descendencia da casa do Sotomayor, onde fala, claro, Maravilla, o son pai, obviamente, neste caso, non é o mesmo motivo, porque era o seu fillo. E así nos enteramos que, depois de Balmanise, de todas estas movidas contra Alonso de Garzós, etc., incluso Diego de Lemos, Pedro Madruga volve a sur de Galicia, recupera Sotomayor, o resto do castelo que quedaba, e intenta facerse co control de Tui. E entón, é onde o seu filho, Diego Sotomayor, di que fueron en Tui 8 ou 9 mil contra él e los desbarató de noche. Non hai máis referencia que esta batalla. Era casi o doble dos que hubo, xa dixen antes, cercando aí os 2 anos antes a Tui. Por tanto, unha forza moi importante, e que o desbaratou de noite, bueno, pois pode ser, pero neste caso a información é moi breve, nin a ponte, nin tanta refalla desa batalla, que sería a última batalla a que vamos facer referencia. Bueno, queda para outro día falar do que fai o poder irmandiño en Galicia entre abril de 1467 e 1469. A paz irmandiña foi un ideal do que se perfecto do que serviu de exemplo cando os reis católicos vieron aquí a rematar a caída dos señores feudais como clase dirigente en Galicia. Bueno, unha grande inteligencia colectiva que en 1467 e 1469 porque os irmandiños non se vincaron nin dos señores nin das súas familias. Tiveron esa inteligencia de cambiar, digamos, as espadas por canas, como se di, e se o objetivo deles é facer a guerra para conquistar a paz, unha vez que terminas coa guerra e tes a paz, pois non vas a vengarte na clase señorial derrotada. E iso favoreceu tamén que en 1469, inda que algúns quixera, non houbera represión dos irmandiños, porque, como decía o conde de Lemos a Pedro Pardocela, que lle dixo Pardocela, señor conde, que lle dixo que ao señor conde que enchiese seus carballos, que colgase aos seus carballos, basados aos seus carballos, aí se digo ben, que enchiese os seus carballos cos seus basados. E ele dixo que non había de comer dos carballos, sabéis que quen come dos carballos, etc. Son os coches, non? Por lo tanto, que ele necesitaba, naturalmente, basados vivos e como primeiro descubriu Fonseca, ademais, bastantes señores e querían volver a ser señores das súas terras, pois tiñan que olvidarse da represión e tiñan que pactar de novo as condicións, que foi tamén unha pelexa moi dura porque algúns, como conde de Lemos, Andrade, todos lograron que reedificaran fortalezas ou basados de novo, etc. Moitas delas foron derrotadas ao dixo en 1430 cando chega a cuña e chinchilla a Galicia. Bueno, non nada, a revolución dos irmandiños é o inicio da modernidade no reino de Galicia. Non digo máis, xa me leio no xano, que a Santa Irmandade vos protexa e ilumina.